presión na feira. Cago en Dios, entrevista oficial é a nosa, esa cámara non sei eu. Non dixo nada, pero... Como vedes a final? Eu mesmo clarísimo para Sergio. Ti vela de pé ou... Mas van rolando. Hai opcións, aí. Estamos por oportunidade. Para ver se temos que facer parado. Tú viste que estás grabando. Al final. Pero apunta cuando te escribes. Igual. Que puta dices? San Rodiño, como te sintes sendo xa o terceiro Aberto que gañas aquí no Noroeste, que te parece? Como ves esta liga? Que parece fácil ou que pasa? Foron tantas preguntas que vou intentar responder a algunha delas, polo menos. Se gaña ele porque é fácil, Sí, como me sinto?
Ahora, cansado despois deste enfrentamento con Sergio, porque é un paranador que físicamente dá o todo, entón exixixe a ti tamén dá o todo. Como mostra que tendes grabado aí ese tiro ao poste desde 35 metros, pero aquí, se chega a ser o noso varal, entraba. Mais, Sergio, non é para dicirche que utilicedes varais máis delgados, No, nada, é unha contra, foi unha contra, unha que como ergoche a túa campeona, non sei se impugnala porque é unha forma un tanto fálica, non sei se está permitido eso, habería que analizalo. Por favor, faga un detalle, isto que o examinen as altas instancias de... Se o analizan van a topar a DN en Nada, Realmente, o único que igual non é legal é o tamaño, por así decir, porque 23, 24 centímetros só poucos está ao alcance de poucas. a manejala, sí. A min, o meu non, vamos, o meu alcance non está. Estamos nerviosos. Estupendo e quero felicitar e animar a que siga así a Conferencia Noroeste. Estupendo e, sobre todo, a equipos Remourelle que veñen de lonxe e outros equipos que se suman a esta liga. Animos a que sigamos practicando este deporte, por favor. E a máis, tendo o seleccionador nacional aquí. É difícil, é. O del Bosque da Mariña. Hai nos vos. Que me dis da participación femenina hoxe? Mal. Foi mal. Agora tamén, agora que estamos todos aquí escoitamos, igual que a del Bosque se lle concedeu o ducado, o marquesado, ao noso seleccionador galego, por favor, temos que facer unha escritura ou recabar sinaturas para pedirlle que quedas marquesado. Conde, condado. Mariscal. Nada de red. Sí ou non? É honorífico. Non lo sabes. Sí, a ver, que descubrir. O sea, que aceptas. Sí. Quedan aí afuera. Eu acepto todo. Hasta aceptaba xogar na caixa sorpresa unha cadela, oi, ves? Para Pinto, non? Ou para ti? Aproveita para... Bueno, Andrés, que o diga alguén, se iso, que vai a Aquí en la foto. Lo entrega el todo, xa. Flores. Lo entrega el, xa. Dicide algo. Pero isto que é? Saca do cartón! Saca do cartón, Edallo, saca do cartón! Para... Para o gañador, Sam de Bater. Non avisa, dalla volta. Dalla volta. Bolígrafo. Pero dalle a volta, bueno, cerrar esa vuelta, bueno. Terra dalla volta que se vexe o que pon. Moi bien. Espera, un momento, manda así. Esta era a caixa. Aí non entraba a cadena, En segundo, Sergio, saludos. Ahí estamos, esto es para seguir al final. Esto está muy bien, muy bien, muy bien. Quen é o segundo? Que o abra. En función diso actuei, dixen é un boli pa que eu non escribo. A ver, Vamos a eu primeiro. proponía que en Castillo do Roslao se fai unha foto. Ah, sí, por supuesto. Unha foto con Google. Que pues, cando acabemos a foto, vamos contar un chiste, Que iba pola calle, entonces encontrouse cun rapaz, cun chaval, e o chaval empezou a tirarlle monedas. E ela apañabas, claro. O outro tirar monedas, ela apañalas, e el tal le xuntou un puñado de monedas. E foise para casa moi contenta. E dixo, papá, e dixo, pois é que me tiraba un chaval. Tirábamos o chaval e eu apañaba como me deixamos ali. E dixo, ai, burriña. Dixo, non ves que te estiraba a ver que as bragas. E dixo, ai, que poder se non nos levaba a posta.
E que avisou o paisano que quería que me puxese na portería do sitio. E foi a xente tomar no ré. Temos aquí a un home alto. E ancho. Sí. Coa sudadera de mesa. Quen pode ser? Hugo Sánchez? Non, é Marcos. Andrés Guardado. É Marcos. De Remourelle Bus, que chegou aquí para pasalo ben, basicamente. No, cheguei aquí para gañar, non vamos a andar con tonterías. Cal foi o problema? Pero o problema foi que xa me desmotivei cos cruces que nos autoimpuxeron aquí, no que os Remourelle Bus nos tocaron todos xuntos, entonces claro, eu eliminar o seleccionador galego pois xa me deixou totalmente cao, moralmente, entonces claro. Despois tocoume con un chaval da de Porto Novo, da Dina, un barbudo, que chaman Luis, e xa non estaba motivado e deixoume fora. Mas aquí pasas máis eliminatorias que no Norleste, non sei. Aquí, en todos os lados, En todos no lados. Norleste. A miña conferencia non... Igual tens que pedir asilo político Sí, en algún... estou pensando en pedir asilo político en Teixeiro, Sí, no sitio así, por intermedio, para ir a todos os lados desde cerca. Moi ben. Falta mirar a Bezouqueira, a ver. Vou ver que pasa por aquí. Estaba dicindo, o 19 hai a galiña de Mos. A galiña de Mos en Mos Verdad. Non, Mos Verdad en Castro de Rei. Mos Mentira é lá en... Aí foi onde foi a procedencia da galiña. Non, pues non sei. Eu Pero tiña... non dices que van ser en Mos aí, o galiña. É que eu tiña certamente interés en ir para sábado que ven ao centro. E tres fines de semana consecutivos É onde é o fin de semana que ven xa? en Arca, dixeste. Sí, no Pino. En Arca, no Pino. Sí, aí nos... Más que nada por interés de clasificar. Que día que é o que vais os outros para lá? Un aberto. Vai haber un aberto. No mes de marzo, non sabemos a fecha, xa a diremos, en San Miguel de Reinante, pro Concello de Barreiros, provincia de Lugo. Vale. Vai haber de premio, o primer premio, un poltro, un besto, ou como lle queras chamar, ou un cabalo pequeno. O que lle toque. No, pero que vai facer con ele? Que se vai con el despois? Que se fai? Aí podes poñelo a pacer nun prao, se queres. Ou a outra opción, comelo, pódese comer. Pódese comer, elo. Pois, temos unha misión. Rodiño, que opinas? Temos que ir a liberar o poltro. Non queda máis remedio. De cortacéspede a ganador.